Queremos ten a casa, a salvo, cuidando de ti e dos teus. Queremos te soñando cos lugares que vas explorar no futuro. Mentres te damos un respiro ao planeta. Por iso, apraza agora a túa viaxe á provincia de Pontevedra, por solidariedade e responsabilidade. Por ti, por todos os demais. Nos cuidaremos dos lugares que amas, as sendas que queres percorrer, os ríos e os montes, as rías, o noso patrimonio, os paseos pola praia e as comidas con seres queridos, as cidades bulliciosas e as festas. Seguirán aquí cando todo isto pase. Xuntos, xuntas, movemos o mundo. Todas e cada unha das persoas que traballamos para ofrecerche a mellor experiencia de viaxe na provincia de Pontevedra, estamos facendo un grande esforzo para vencer este reto e que poidas volver o antes posible. Ímolo celebrar coma nunca, porque sabémonos máis unidos e unidas pese á distancia. Rías Baixas, espérate. Prepárate para volver. Viaxe mañá.